Pois en galego, porque é a miña lingua, é o que me gusta falar, <laughs> e punto. Cando estou ca muller, teño que falar o que me manda ela. Bueno, eu normalmente falo castelán, no? Pero na casa os meus pais falan gallego, entonces falo con eles tamén. En español, sempre. De feito, eu só coñezo dúas personas que falen galego todos os días. En castellano, porque, no sé, mis padres siempre me hablaron así y es el idioma que sé desde pequeño. Bueno, sé los dos, pero solo hablo castellano. Mira, hablo el castellano porque cuando era pequeña nací en la aldea y me obligaron a aprender el castellano y a hablarlo correctamente. Lo aprendí como lo aprendí, pero bueno. Porque a mí me gusta el gallego, yo no lo hablo porque no tengo facilidad de palabras para hablar en gallego, porque es que ni idea, ni idea, ni idea. Ay, yo, por lo que yo siento, la raíz. Porque si los hijos de los emigrantes sabemos el gallego, el que vive acá, ¿por qué no sabe el gallego? ¿Mm? En casa, con mis padres en Londres, nosotros le hablábamos castellano, yo y mi hermana. No, nosotros le hablábamos en inglés, ellos nos hablaban en gallego. Ai, tanto falo en gallego como falo en castellano, depende con quen fale, porque se veñen os netos ou os fillos, pois mira, algunha vez en castellano. De cando lle falaba gallego ás miñas nenas sendo pequena, típica que me dicía: muller, como lle falas gallego, que bonita que é. Sí. O sea, <laughs> é verdad, é verdad. Eu en galego. En galego. Por que? Pois por inercia. Por inercia familiar, basicamente. Porque en Vilagarcía, por inercia social, estaría falando <laughs> castelán tranquilamente. Eu falo. Hombre, el gallego siempre se asoció a gente más de monte. Sí, al contrario que en Cataluña, que lo habla la burguesía, el catalán y tal, aquí es todo lo contrario. Non sei, porque non é lo mismo dicir hola, buenas tardes que dicir hola, boas tardes, quero un cupón. Hola, buenas tardes, quero un cupón para hoy. Eu creo que é unha lingua máis delicada, máis que logo refínase máis nos oídos da xente, claramente. Falalo gallego nas ciudades era unha vergonza. Eu teño 80 anos e non me van a facer falar o gallego que escribiron agora, porque se eu nacín e non me movín de aquí, e falei toda a vida así, non pode ser o gallego de agora, ten que ser o de antes. Eu non me callo na cabeza que se diga Alacante, nin Galiza, No, nin ya no cousas sé, desas no así. sé ahora Na miña como lo cabeza non hablan, colle pues no lo hablaría bien. Eu non, muller, eu como o de agora non. Eu falo. Eu falo. Eu falo galego. Estamos en Galicia, deberemos empregar o galego. Eu sou partidaria de facelo antes sempre castelán e, sin embargo, agora cambiei e castelán e galego. Estar dispuesto. Yo estoy dispuesta a todo, <laughs> pero no te puedo decir si algún día voy a hablar y pensar en gallego y crear frases en gallego. A mí. Hombre, no, si me veo obligado, no. Hombre, obligado no, pero si es necesario. Si es por una ayuda, pues ya. Si es necesario, sí. Si a mí el gallego me gusta, lo que pasa es que no, hablando gallego no sé, no me veo. Yo creo que siendo gallegos deberíamos de respetar más el gallego. Y no que por el simple hecho de hablar en gallego que seas un gañán, ¿entiendes? Claro, es con lo que vivimos día a día y no vas a... Yo no lo voy a cambiar. El gallego no se pierde, hombre, no se va a perder. No se va a perder, por mucho que tal, no se pierde. Ahora que, como te decía antes, que nos pongamos a hablar todos gallego, como se habla vasco en el País Vasco, eso no creo que pase aquí. Ahora que perder no se pierde, no se puede perder. Es joder, somos gallegos, tendremos que hablar gallego. Pero tú crees que en la vida se pode perder el gallego? Bueno, e ti por que non falas logo gallego? Eu falo gallego, compañeiro. Además non dicen que para falalo ben que hai que aprendelo na escola. Non dicen, todos falan o gallego con soltura é porque é moda. Mas pa falalo con xeito hai que mamalo na escola. En teoría ten que ser o 50% das asignaturas en galego. E se é unha, que é o galego, xa hai que dar gracias. Non é... Historia sempre está en gallego tamén. Historia está historia o libro sempre en galego, está sempre en gallego. Está o libro. Os libros están en galego, pero o profesor non explica en galego normalmente. O gallego non se perde porque cada vez estase falando máis, porque encima de que o queren tirar en contra del, pero a xente sigue falando. A min se me educaron en galego e non salín mal de todo. Así que creo que tamén os meus fillos, se non salen mal de todo, non hai problema. Si yo no lo hablo, ella no lo habla, nuestro nieto no lo va a hablar, seguro. Bueno, tenemos amigos que hablan en gallego, se la prestaremos durante largas horas para que aprenda las dos lenguas. Eu falo, eu falo. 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 Ole, venga.